A realidade do compost parece que se está convertendo máis nunha confrontación política que nun feito medioambiental. Onte, veciños da rúa Eduardo Pondal solicitaban a retirada do composteiro comunitario nesa zona da Boavila. Ante estas reclamacións, dende a vicepresidencia da Deputación, teñen claro que é o PP o que se atopa detrás desa recollida de sinaturas. Mosquera di que Moreira e Moldes están levando a cabo esta campaña en contra do Plan Revitaliza. Xa todo creo que é obvio que en Pontevedra temos un PP cavernícola, creo que eu non son capaz a catalogalo de outra maneira, non? E que, bueno, pois que anda con estas cousas en contra de toda a evidencia. Vai ao Parlamento e dicir, resulta que o problema dos composteiros é Pontevedra. Hai composteiros en Santiago, en Allariz, en a Póvoa de Brollón, e non sei cantos concellos en tal. Hai en 26 concellos máis que os de Pontevedra, na provincia de Pontevedra. Xa digo, varios do PP. Donde hai problemas? En Pontevedra. Os problemas ten os Jacobo Moreira, mas, señor Moldes, non? É obvio, porque é como aquel que vai pola autostrada, non? En sentido contrario, están todos engañados. Dende o goberno local, pola súa banda, teñen moi claro que o proceso de compostaxe é beneficioso para todos os veciños da cidade. Por esta razón, non entende quen pode estar en contra. Cree que os veciños que asinaron este escrito solicitando a retirada dese composteiro comunitario están mal informados sobre o proceso de compostaxe, que non molesta nin perxudica, dixo Lores, a ninguén. Por lo tanto, eu, para resumir, máximo respeto polos posicionamentos de todo o mundo, pero eu sí que me gustaría que para un proxecto de futuro como é a recuperación do 100% da materia orgánica, pediría a colaboración e especialmente o que si me resulta absolutamente criticable, non? É a oposición frontal, non? Porque non se pode dicir de outra maneira do Partido Popular e de outras forzas políticas. Non o entendemos cando, ademais, hai unha directiva europea que obriga no ano 2020 a compostar como mínimo o 50%, non? De momento, dende o goberno local de Pontevedra insistiron en que ese é o camiño que van a seguir e continuarán, polo tanto, coa colocación de composteiros comunitarios e tamén individuais en diferentes zonas da cidade de Pontevedra.